Boa tarde. Benvidos e benvidas ao webinario en aberto acerca do novo programa Erasmus Plus 2021-2027. E moitas grazas por asistir a través da canle de YouTube do CAFI Galicia. Como sabedes, a semana pasada tiveron lugar as xornadas informativas do CEPIE acerca do novo programa Marco Erasmus Plus e as convocatorias de propostas para o 2021. Nelas vimos que se tratará dun programa que reforzará aspectos como a inclusión, a digitalización, a sustentabilidade. Polo tanto, esta é unha oportunidade para dar un pulo aos nosos proxectos baseados na diversidade, no medio ambiente e no fomento da competencia digital tanto de alumnado como de docentes, entre outros moitísimos aspectos que poderíamos abordar. Pois ben, para aqueles de vos que non puidestes asistir ou que teñades dúbidas, inquedanzas sobre puntos específicos de dito programa ou sobre como esta situación de emerxencia sanitaria está afectando ou afectará aos vosos proxectos, agardamos que este webinario vos axude a clarificar ideas, a disipar dúbidas, pero sobre todo o noso obxectivo é que este webinario poña
un pouco a ilusión e a enerxía que precisades nestes pasos finais antes de entregar as solicitudes deste ano, que, como sabedes, finaliza o prazo o próximo mes, como recordaremos despois, o próximo mes de marzo. Ben, aqueles de vos que teñades outras metas en mente, como, por exemplo, a acreditación de solicitudes, tamén teredes neste acreditación, perdón, para a solicitude de proxectos de mobilidade, teredes tamén neste webinario a posibilidade de recibir información, aclarar ideas e poder facer preguntas ao final do mesmo, se vos queda algunha dúbida. Ben, pois para conseguir estes obxectivos temos aquí a sorte de contar con Beatriz Tourón, que é a xefa de servizo da Unidade de Educación Escolar e de Persoas Adultas do Servicio Español para a Internacionalización de la Educación, o SEPIE, a Axencia Española para a nosa comunicación coa Comisión Europea. Ante todo, quero agradecer a Beatriz a deferencia de impartir este webinario pese a complicada senda que está tendo o SEPIE estes días. O obxectivo era ben claro, como ela mesma me indicou cando fixamos a data deste evento. Comentábanos que quería que esta información chegase ao profesorado con anterioridade á finalización do prazo de solicitudes da nova convocatoria de 2021. Pois moitas grazas, Beatriz, por estar hoxe connosco. Ela hoxe ofrecerános unha perspectiva xeral do programa Erasmus Plus, que agora comeza, e que nos vai acompañar durante os próximos 7 anos. Veremos que son e para que serven as acreditacións, así como as principais novidades da solicitude de proxectos. Ademais, faremos un importante recordatorio das datas límite de presentación. Por último, tan só quisera indicarvos que dedicaremos, como dicía antes, os 30 minutos finais deste webinario, de 5:30 a 6 aproximadamente, á resolución de preguntas de asistentes. Para iso, no chat de YouTube, tedes a ligazón a un Padlet onde, ao longo do webinario, podedes deixar as vosas cuestións que serán despois formuladas a Beatriz. Se no caso de que teñamos algunha limitación de tempo e non fose factible lanzar todas as preguntas, pois non vos preocupedes que aquelas que non estean na documentación do programa, xa publicada tamén a través da página web do SEPIE, pois poderán ter resposta tamén. Ben, pois, sen máis dilación, dou a palabra a Beatriz para que poida entrar en materia. Moitas grazas. Moitas grazas, Aneta. Grazas sobre todo a toda a xente que está aí detrás, escoitando, seguindo esta sesión. Grazas ao CACI, porque, bueno, eu sei que insiste moitísimo nesta tarefa de internacionalización e, además, tedes un equipo de profesionais estupendas. Saleta, Diana, Cristina, toda a xente está de sempre puntualmente avisando a toda a xente e transmitindo todo o que queremos facer chegar desde o SEPI. Entón, bueno, é unha maravilla colaborar con vosotros. Vou empezar xa a miña presentación, se vos parece, para non perder tempo, porque non temos moito tempo e supoño que haberá preguntas de todos os participantes que me pasarán despois as compañeiras. Entón vou buscar a presentación. Aquí está. Vese? Vale. Empezamos entón con esta, como anunciaba Saleta, esta convocatoria deste novo programa xa que empeza agora e que rematará en 2027, no que hai bastantes cambios con respecto ao anterior, pero bueno, a pretensión da Comisión foi en todo momento darlle continuidade ás iniciativas previas, pero mellorando a accesibilidade de todos os que queredes facer algún tipo de proxecto, facer que o programa sexa máis accesible, máis asequible, máis sinxelo. E, sobre todo, bueno, pois con grandes novidades, como anunciaba tamén Saleta, que teñen que ver coa sustentabilidade, coa inclusión e co entorno digital. Os temas que imos tratar serán, bueno, pois todas estas novidades, como están ligadas coas políticas europeas, cales son as prioridades e as características do programa. Veremos tamén a estructura do novo programa e, sobre todo, en que cambia con respecto ao anterior, o sistema de acreditacións, proxectos de mobilidade, asociacións para a cooperación. Entón, iremos nesta hora, trataremos de dar unha, bueno, pois polo menos de meternos un pouco neste tipo de temáticas. Que trae de novo este programa Erasmus Plus 21-27?
Bueno, continuamos co lema que había no anterior programa, ¿no? Este lema de enriqueciendo vidas, abriendo mentes e, sobre todo, bueno, pues esta continuidade, pero insistindo na idea de que todo empeza, todos estes procesos de cambio e esta transformación que implica Erasmus Plus comeza aquí, comeza con proxectos, con ideas, nunha mesa de traballo e con pretensión de continuidade. O programa da Unión Europea Erasmus Plus, sabedes que ademais, aínda que vos o coñecedes desde a perspectiva de educación e formación, sabedes que tamén é para os ámbitos de xuventude e de deporte. E como vos dicía, tamén é un programa máis inclusivo, máis digital e máis ecolóxico. E, sobre todo, o que pretende Erasmus Plus non existe per se, senón que pretende dar resposta ás políticas europeas vinculadas a todos eses ámbitos que acabo de mencionar, no que son especialmente relevantes para a educación, que é do que tratamos hoxe, estas tres que tedes aquí, o Espacio Europeo de Educación 2025, o Plan de Acción Digital 21-27 e a Axenda de Capacidades Europeas, sobre todo enfocado ao ámbito de formación profesional e de educación de persoas adultas. As outras dúas, sabedes que tamén están incluídas dentro do programa Erasmus+, que son a Estrategia da Unión Europea para a Xuventude e o Plan para o Deporte. En concreto, as accións de Erasmus+ para a Xuventude en España sabedes que están xestionadas polo INJUVE, e as accións de deporte, é dicir, se algún de vos pertence a algún tipo de clube deportivo, ten algún tipo de iniciativa, pois que saibades que tamén Erasmus Plus é para o deporte, en este caso son accións centralizadas, é dicir, que se xestionan directamente desde Bruxelas, da Axencia Executiva. Pero que calquera, desde todos estes eidos, pode participar no programa Erasmus Plus. E aquí nesta sesión ímonos centrar nos ámbitos de educación e formación, que son os que xestionamos desde o SEPIE, desde o Servizo Español para a Internacionalización da Educación. En concreto, educación escolar, formación profesional, educación superior e educación de persoas adultas. A primeira das políticas que mencionaba era esta, o Espacio Europeo de Educación 2025. Seguramente os que estabades antes xa de agora no programa anterior, no programa Erasmus Plus 2014-2020, estabades, coñecíades perfectamente a anterior estrategia, a Estrategia Educación e Formación 2020. Bueno, chegamos a 2020, cumplíronse maior ou menor medida eses obxectivos que plantexaba a Comisión Europea e agora temos novos obxectivos establecidos en 6 dimensións e, ademais, con respecto a 6 índices de referencia. E esta é a estrategia e este é o documento marco o que faremos referencia continuamente e seguramente se ledes a guía do programa, se entrades nos formularios, todo o que imos comentar agora vai estar sempre presente. Cales son os obxectivos? Bueno, o primeiro, e ademais xa ben herdado da anterior política, é facer que a mobilidade sexa a norma e non a excepción. E xa o dicía a anterior Estrategia 2020, que a mobilidade de docentes e de estudiantes sexa algo normal, que non sexa excepcional, como era nos primeiros proxectos europeos. Ademais, tamén o que se pretende é o recoñecemento de períodos de estudios no estranxeiro, sobre todo en educación escolar e en educación superior. A aprendizaxe de dúas linguas, ademais da lingua materna, dúas linguas estranxeiras ou das linguas maternas, no caso de linguas cooficiais, unha educación de calidade para todos e o reforzo da identidade europea, do patrimonio cultural e da diversidade. Entón, estes son os obxectivos. Todo o que se faga en Erasmus Plus ten que ir encamiñado para abordar estes obxectivos desta estrategia do Espacio Europeo de Educación. E, ademais, vaise facer en 6 dimensións que teñen que ver coa mellora da calidade do proceso de aprendizaxe, a inclusión e a igualdade de xénero, a transición ecolóxica e digital, o apoio e a mellora do profesorado, o reforzo da educación superior e a dimensión xeopolítica. E en que conclúe isto? De maneira máis concreta, cales son eses fitos aos que temos que chegar, segundo a Comisión Europea e a través destas políticas e da posta en marcha de todas estas iniciativas? Bueno, a primeira vez que ten relación o primeiro índice de referencia coa educación escolar, é dicir, facer que o alumnado que teña un baixo rendemento en lectura, matemáticas e ciencias con 15 anos
estea por debaixo do 15%. Que as baixas competencias digitais tamén teñan este mesmo índice en alumnado de 14 anos. O terceiro ten que ver co abandono escolar, é dicir, que os xóvenes entre 20 e 24 anos teñan polo menos bacharelato e FP de grado medio e ademais nun índice bastante elevado, é dicir, que non se queden no caso de España, por exemplo, que non rematen a eso e abandonen totalmente a escolarización, senón que continúen algún tipo de estudio de ensinanza posobligatoria. No caso de educación infantil, que o alumnado de 3 anos este escolarizado nun 98% como mínimo. E logo xa chegamos a índices nos que sabedes que España está mellor, que é o de titulados superiores, que sexa superior ao 50%. Sabedes que en España este índice, bueno, pois sempre, bueno, pois tivemos aquí as tarefas ben feitas. E a última, de adultos en formación, a pretensión da Comisión Europea é que os adultos, en este sentido, no sentido máis amplio, é dicir, calquera persoa de máis de 18 anos que este seguindo algún tipo de formación, sexa ensinanzas formais, non formais ou informais. Polo tanto, estes son os índices de referencia no ámbito da educación e da formación que se plantea a Comisión Europea para 2025. Con respecto ao Plan de Acción de Educación Digital, sabedes que neste sentido e como consecuencia da situación de pandemia tivemos que poñernos todos en marcha e desenvolver todas esas competencias digitais que, en maior ou menor medida, estábamos xa desenvolvendo, pero houbo que sentarse e ver ata que punto chegábamos con estas competencias. Este Plan de Acción de Educación Digital, tamén establecido pola Comisión, o que pretende, bueno, pois é crear, en primeiro lugar, infraestructuras, conectividade e equipos, é dicir, crear un ecosistema digital para toda a comunidade educativa, mellorar as competencias dos docentes, e sabemos que en este sentido estades todos traballando moito, bueno, pois desde servicios de formación de profesorado como dos propios docentes con iniciativas individuais, estades, bueno, pois facendo unha tarefa, un traballo moi importante. E por último tamén, porque o resto ten que ver máis con soportes e con competencias docentes, pero que os contidos, é dicir, que non só o continente, sino que tamén o contido sexa de alta calidade, que sexa, bueno, pois entornos seguros e de fácil acceso. Que ten que ver isto co programa? Bueno, pois como veredes, o programa vai insistir en todo isto, porque Erasmus+, de feito, se ledes o documento de Espacio Europeo de Educación 2025, o documento menciona o programa Erasmus+ como unha das ferramentas máis importantes para lograr eses obxectivos. Por lo tanto, todo isto está estreitamente vinculado. E se vos fixades, insistimos nas mesmas ideas. Se ledes a guía do programa, as prioridades son as que mencionan aquí. Inclusión e diversidade, transformación digital, medio ambiente e loita contra o cambio climático e participación na vida democrática. Como se entende? Bueno, que vai facer Erasmus+ pola inclusión, pola diversidade? Bueno, pois mellorar a estrategia de inclusión, financiando organizacións máis pequenas, con menos capacidade de xestión, e sobre todo creando un marco adecuado que facilite a participación de todas as persoas e, sobre todo, aquelas que se enfrentan a obstáculos, pois alumnado con fracaso escolar, con dificultades de aprendizaxe, con discapacidade, problemas de saúde, diferencias culturales de todo tipo, obstáculos sociais, económicos, discriminación, obstáculos xeográficos. É dicir, calquera persoa que estea nunha situación desfavorecida vai a ter prioridade, digamos, e sobre todo vai a ter un soporte e un apoio específico por parte do programa. A transformación digital. Como aborda Erasmus+ este plan de acción de educación digital? Pois coa creación deste ecosistema educativo de alto rendimento, a mellora das capacidades do alumnado, dos docentes e das organizacións, é dicir, contribuindo á transformación digital, mellorando as capacidades tamén para lograr unha participación plena, é dicir, que ninguén se quede fora deste ecosistema digital. Isto tamén está moi vinculado á educación de persoas adultas. Sabedes que hai unha brecha digital e hai que contribuir desde a educación e desde Erasmus+ a salvar esta brecha. E Erasmus+, sabedes tamén, os que tiñades proxectos en marcha o ano pasado, que enseguida, bueno, pois desde a Comisión Europea empezou a favorecerse este uso combinado das mobilidades físicas coa aprendizaxe virtual. Bueno,
nesta expresión mobilidade virtual, que é un pouco extraña, pero, bueno, sobre todo un aprendizaxe combinado entre a parte de mobilidade física, que de momento pois, non se está levando a cabo pola situación, pero que esperamos retomar enseguida, e a cooperación digital, virtual. Canto ao medio ambiente, a loita contra o cambio climático, como se traduce nas accións de Erasmus+. Bueno, pois Erasmus+ apoia o Pacto Verde Europeo para alcanzar esta neutralidade climática en 2050, bueno, pois creando todo tipo de actitudes para empezar, pero tamén coñecemento, competencias, capacidades que aborden este cambio climático e o desenvolvemento sostenible. Promocionando medios de transporte alternativos. Isto é moi importante, porque de feito, bueno, os que asististes ás primeiras sesións de formación da semana pasada ou que se empezaste xa a lectura da guía, sabedes que faise por primeira vez unha diferenciación entre viaxe ordinaria, digamos, as viaxes tradicionais ou normal, e viaxes verdes. Que quere dicir? Bueno, pois que se apoiarán as mobilidades que utilicen algún medio de transporte que sexa máis ecolóxico, que reduza bueno, pois esa huella de carbono. Loitando contra, bueno, contra o calentamento global, contra, bueno, pois contra o deterioro medioambiental, sobre todo desde unha prioridade para a selección de proxectos. Sabedes que ademais tamén está vinculado aos obxectivos de desenvolvemento sustentable da ONU na Axenda 2030. Apoiando o uso de prácticas innovadoras, cambio de actitudes con temas como aforro enerxético, recursos, mobilidade, compensación de emisións de carbono. E además sabemos que en Erasmus+ sempre houve moitos proxectos escolares neste sentido, e estades habituados a traballar co vosso alumnado en proxectos que, bueno, pois que abordan pois a utilización, por exemplo, a reducción de utilización de plásticos, etc. Perdón. Participación na vida democrática. Tamén Erasmus+ promove esta participación nos procesos democráticos e, sobre todo, no maior coñecemento da Unión Europea. Primeiro, dando prioridade a proxectos que promovan esta participación e compromiso social e cívico e promovendo o coñecemento da Unión Europea nos seus valores comuns de respeto á dignidade humana, liberdade, democracia, igualdade, Estado de Dereito, respeto dos dereitos humanos, etc. E hai algo moi importante e unha das grandes novidades que comentarei despois, que son accións centralizadas, neste caso, non vou profundizar hoxe nelas, porque van máis dirixidas a centros de formación do profesorado, de formación inicial, pois universidades que estén impartindo o máster de profesorado, no que se van a implantar estudios dirixidos á formación do profesorado de educación escolar e de formación profesional relacionados co coñecemento da Unión Europea. Logo falarei un pouco desto. E as características do programa. Cales son? Bueno, pois insistindo en tamén moitos das características do anterior programa, do Erasmus+ 14-20, e insistindo sobre todo nalgunhas novidades tamén que teñen que ver co Espacio Europeo de Educación, que son estas que tedes aquí: seguridade, multilingüismo, dimensión internacional, recoñecemento, comunicación e acceso aberto. Bueno, e cal é a estructura do novo programa? Pois a estructura mantén un pouco a estructura que tiñamos antes, é dicir, haberá 3 accións clave. A acción clave 1, destinada a proxectos de mobilidade das persoas, a acción clave 2, que serán proxectos de cooperación entre organizacións, e a acción clave 3, que é de respaldo ao desenvolvemento de políticas. Hai, ademais, unha acción paralela, que é a acción Jean Monnet, que é precisamente da que acabo de falar, que son esas iniciativas para o coñecemento da Unión Europea. Jean Monnet era unha iniciativa centralizada, é dicir, son accións que se xestionan directamente desde Bruselas. En principio existía só no ámbito universitario, había, por exemplo, iniciativas Jean Monnet e pois unha delas eran as cátedras Jean Monnet que eran dedicadas á difusión do coñecemento da Unión Europea. Bueno, pois a partir de agora aparecen 2 novas iniciativas que serán
a redes Jean Monnet e a Jean Monnet de formación de docentes que estarán lideradas, como dicía, por universidades ou institucións de formación do profesorado. Por exemplo, pois o propio CAFI, non? Que supoño que xa estades ao tanto desta novidade. Polo tanto, será interesante que se transfira tamén esta necesidade de coñecer a Unión Europea ao alumnado de educación escolar e de formación profesional a través destas iniciativas. Cales son as novidades nesta estructura que, como vedes, mantén bastante a anterior, pero que hai algúns cambios que son relevantes e que son os que enumeramos aquí. O sistema de acreditacións, que o explicarei inmediatamente, o alumnado de educación escolar e de persoas adultas pasa a K1. Sabedes que os que coñecíades a anterior estructura, a acción clave 1 e a acción de mobilidade, e ata agora, no anterior programa, en educación escolar e en educación de persoas adultas, en K1 só podían participar os docentes. Pois a partir de agora, as mobilidades poden ser tanto de docentes como de alumnado. É unha gran novidade. Ademais, haberá novos tipos de mobilidades en K1, que tamén explicarei despois. E no caso de K2, haberá unha novidade, que son estas asociacións a pequena escala. Outra cuestión que tamén é importante é o selo europeo das linguas. Supoño que coñecíades a iniciativa. Esta é unha iniciativa conxunta do Consello de Europa e da Comisión Europea para favorecer as mellores experiencias ou máis innovadoras no ámbito da docencia de linguas. E a partir de agora estará integrado en Erasmus+. As academias de profesores Erasmus+ tamén é unha desas novidades que, bueno, tamén vai máis dirixida a institucións dedicadas á formación inicial ou continua do profesorado, non tanto a centros educativos, e as accións Jean Monnet que acabo de mencionar de educación escolar e formación profesional. Polo tanto, eu voume centrar sobre todo nas novidades que hai nos asistentes, supoño que estades aquí de educación escolar, formación profesional e persoas adultas e que queredes participar xa en algunha destas iniciativas. Empezamos pola acción clave 1, a mobilidade das persoas. E a gran novidade é que, por fin, e en todos os sectores educativos, en K1 hai mobilidades de alumnado e de persoal. Hai, ademais, outras iniciativas paralelas ou vinculadas a estas ou que traballan en paralelo. Unha delas é Discovery You, non sei se a coñecedes. É unha iniciativa que empezou fai 3 anos aproximadamente. Estaba xestionada directamente pola Comisión Europea e agora vai estar xestionada por Xuventude. Está destinada a alumnado, a estudiantes, perdón, a xoves que no ano que cumplen 18 anos, e, bueno, é unha especie de bono de viaxe, de Interrail, e, bueno, se queredes información na página de Xuventude podedes encontrala. Non está xestionada polo SEPIE, pero, bueno, e sobre todo para todos aqueles que teñades alumnado nesta franxa de idade, que cumplan neste ano 18 anos, pois que saibades que existe esta iniciativa. Sobre todo para favorecer o coñecemento de Europa. Non está vinculado á educación e formación, polo tanto non forma parte da nosa xestión. Existe unha plataforma, que é a plataforma de aprendizaxe en lingua, de aprendizaxe de linguas virtual, que é a OLS, seguramente os de FP a coñecedes, e que tamén se vai incorporar aos outros ámbitos, aos outros sectores educativos e as actividades de participación xuvenil, que estas, de novo, remítovos o enxuve. Na acción clave 2, na cooperación para organizacións, o que temos son dous tipos de asociacións. As asociacións a pequena escala e as asociacións de cooperación. Seguramente moitos dos que estades aquí preguntades que pasa coas antiguas e próximamente extintas asociacións de intercambio escolar, que era a acción K229. Bueno, pois esa acción desaparece porque pasa a K1, é dicir, se en K1 xa se poden mover os estudiantes ou alumnado, pois xa non tiña sentido manter un tipo de asociacións que era, bueno, bastante complexa con certas limitacións que queremos evitar. Por iso, a partir de agora, os que tiñades en mente continuar con 229, tedes que pensar en K1. Logo explicarei cal é a acción adecuada.
e as asociacións de cooperación que estas sí manteñen un pouco a estructura das antiguas asociacións estratéxicas que seguramente moitos coñecíades. Hai, ademais, outro tipo de iniciativas que tamén dependen desta acción clave 2, pero moitas delas son centralizadas, é dicir, xestionadas pola Axencia Executiva, que son eTwinning, School Education Gateway, EPALE, o Portal Europeo de Xuventude, as asociacións de excelencia como universidades europeas, centros de excelencia profesional, a novidade que anunciei antes, academias de profesores Erasmus+, Erasmus Mundus, etc. E tamén, que tamén o mencionei, os acontecementos deportivos europeos sin ánimo de lucro. Todas estas remítovos tamén á Axencia Executiva a nivel centralizado. Por exemplo, unha solicitude de Academia de Profesores Erasmus+, desde o SEPIE podemos dar información, guía e apoio, pero a solicitude faise directamente no portal da Comisión Europea. Plazos da convocatoria no que xestiona a Axencia Nacional, o SEPIE, e que supoño que é o máis interesante para a maioría dos asistentes a esta sesión e tamén é o máis urxente, porque son os plazos máis inmediatos. En primeiro lugar, para a acción clave 1, as solicitudes pódense presentar ata o 11 de maio. Non é moito tempo, é certo, pero é suficiente para elaborar unha proposta, porque, como comentaba antes, unha das características deste programa é a simplificación. Entón, en principio, trátase de que sexan formularios máis amables. En canto a acción clave 2, de cooperación entre organizacións, o prazo vai un pouco máis lonxe, pero tamén no mes que empeza xa, que é o 20 de maio. Vale? Entón, estes son os prazos inmediatos. E para a acreditación Erasmus+, hai moito máis tempo, xa é para outono, será o 19 de outubro. Co cal, bueno, para os que queirades participar na convocatoria de acreditacións, tedes tempo todavía para facer unha proposta máis sesuda, sobre todo porque, bueno, pois porque é máis exixente tamén a convocatoria de acreditacións, como explicarei despois. Como é esta transición do programa anterior ao programa que empezamos agora? Bueno, o que ven agora pode parecer así un pouco abrumador, non? Porque tratei de meter aquí nesta táboa o que había antes e o que empeza agora, é dicir, como se transforma. Está separado, como vedes aquí neste esquema, por sectores educativos e está separado tamén por o programa anterior, Erasmus Plus 2014-20, e o programa actual 21-27. En primeiro lugar, en educación escolar, os que coñecíades, isto é sobre todo para os que tiñades un pouco en mente o anterior esquema. Tiñamos K101 para mobilidades de persoal e K229 para alumnado. En FP existían estas tres accións, que no caso de FP a diferencia era si eran proxectos de mobilidade de alumnado e profesorado, se eran consorcios ou se eran acreditacións tamén, porque xa existía un sistema parecido ao que vos presentarei agora de acreditación. En adultos existía K104, pero só dirixido a docentes, e en superior existían tamén estas tres modalidades, que eran K103, K108 e K107, vale? Que eran mobilidades de persoal e docente, consorcios e dimensión internacional, que eran mobilidades fora de Europa. En que se transforma? Bueno, pois, como vedes, nos tres primeiros ámbitos, escolar, FP e adultos, imos falar de tres accións. O sistema de acreditacións, que é K120, e que unha vez acreditados poderán solicitar un proxecto acreditado, é dicir, as dúas primeiras están enlazadas, K121, e para todos aqueles que non teñan nada de acreditacións, que non tiveran nada anteriormente, é K122, que é o proxecto non acreditado. Vale? Entón, calquera institución que non teña experiencia previa e que queira empezar agora un proxecto de mobilidade de alumnado e de profesorado ten que presentar este formulario, o K122. En educación superior non hai moitos cambios, cambian un pouco os códigos, pero non hai cambios no fundamental, que é a carta hecha. Haberá unha nova convocatoria, pero en principio o esquema mantense bastante semellante. Como diferenciar
vuelvo un pouco anterior, como diferenciar, polo tanto, se antes tiñamos eses códigos alfanuméricos e agora hai estes tres para os tres sectores, escolar, FP e adultos, como diferencialos? Bueno, pois porque vai aparecer, perdón, para cada sector aparecen as siglas en inglés, para escolar SCH, para FP BET e para adultos ADU. Entonces, este será o modo de diferenciarlo, vale? Acreditación, proxecto acreditado e proxecto non acreditado. Esta é a nomencladura que imos utilizar a partir de agora. Sei que pode parecer un pouco confuso, pero bueno, a pouco que nos vayamos habituando, saberemos utilizar cada unha das siglas. Que pasa en K2? Bueno, como anunciei antes, para educación escolar, K229 desaparece, vale? Non existe nada semellante a K229. Os que xa tiñades iniciado mellor un borrador con antigos socios, pois xa vos diremos como facer esta transición, pero basicamente é que cada un dos socios terá que facer unha solicitude individual de K122. É dicir, desaparece esta acción, non existe, e todo o que tiñades en mente ou todas as previsións tenen que solicitarse a través de K1. Aparece un novo tipo de asociacións, K210, pero non ten nada que ver co que existía antes en K2. Que ninguén busque similitudes ou semellanzas entre K229 e K210 porque non existe. É un novo tipo de asociación. E a que sí ten continuidade, máis ou menos, con respecto ao que existía, é esta acción de asociacións de cooperación que é K220 para tamén os 4 sectores educativos. E que de novo se diferenciará en cada unha delas a través dese acrónimo de cada sector. Vale. Bueno, empezamos agora co sistema de acreditacións, porque é unha das grandes novidades. O sistema de acreditacións xa empezou, bueno, a maneira de xeito de transitorio, houve unha convocatoria no outono pasado, en 2020. Presentáronse sobre todo institucións que xa tiñan experiencia e recorrido, pero bueno, tamén se presentaron algunhas institucións novas que obtiveron esta acreditación. Que supón a acreditación? Bueno, pois o sistema de acreditacións é unha iniciativa, creemos que moi boa, da Comisión, existía e además tamén foi reclamada varias veces polos sectores que non a tiñan. Sabedes que Educación Superior tiña a carta ECHE, Formación Profesional tamén nestas últimas convocatorias tiña a carta BET, e entón agora creouse esta nova iniciativa de acreditacións para estes tres sectores, que son educación escolar, formación profesional e educación de persoas adultas. Como entender a acreditación e que implica e por que aparece? Bueno, aparece porque había determinadas institucións no programa anterior, en Erasmus Plus 2014-2020, que de xeito recurrente cada ano presentaban unha proposta que era aprobada e entón, bueno, pois participaron en 2014, volveron participar en 2015, logo en 2016, logo xa pediron por 2 anos, en 2018 aprobouselles de novo e en 2020 tamén. Que era o que estaba facendo esta institución? Bueno, pois estaba facendo un plan Erasmus, un plan de internacionalización. Un plan de internacionalización, ademais, que, bueno, pois que cada ano tiña melloras, pero que basicamente era o mesmo, porque un centro, pois, ten cuestións contextuais, obxectivos que, aínda que se vayan superando, normalmente se manteñen, non? Hai unha continuidade en todo o que plantexan. E este centro, con toda esta financiación, digamos que como que estaba sendo recoñecido dentro de Erasmus. Bueno, pois o que fai o sistema de acreditacións non é outra cousa que recoñecer o traballo, a continuidade e, sobre todo, esta perspectiva a longo prazo que estaban facendo moitos centros educativos, centros de FP ou organizacións de persoas adultas. E, en definitiva, e isto é unha imaxe que sacamos dun folleto de difusión da propia Comisión, a acreditación Erasmus non é máis que unha especie de carné de socio para participar na mobilidade do programa. Que vantaxes ten para un centro estar acreditado?
Pois sobre todo que non ten que presentar cada ano un programa con obxectivos, facendo a descripción, que queren facer, como é a súa comunidade educativa, senón que o fai unha sola vez para os 7 anos de duración do programa. E estas son as claves, as acreditacións en 5 claves. Polo tanto, pois é un documento, é unha ferramenta de Erasmus que garantiza a capacidade desa institución de desenvolver actividades de mobilidade de alta calidade e, sobre todo, conducentes á mellora da propia organización. Que teñen que facer as institucións? Pois presentar un plan estructurado a longo prazo, que é o que se chama Plan Erasmus, que era o que viñan facendo, é dicir, isto non é máis que dar forma a algo que xa sucedía. A acreditación ten unha duración de 7 anos para os que empezaron o ano pasado, é dicir, sempre será acreditación desde o momento que se conceda ata o remate do programa, que será en 2027. Hai que estar acreditado para participar nun proxecto de mobilidade? Non, xa o veredes despois. Hai esa outra vía para centros non acreditados. Hai que ter experiencia previa en Erasmus Plus para participar na convocatoria de acreditacións? Non. De feito, houbo centros que foron acreditados sin ter ningunha experiencia, pero entenderon cal era o espírito desta acreditación. Pero sí hai que ter en conta que é bastante exixente. Non olvidemos que é unha estrategia a longo prazo da institución, co cal ten que estar implicado, bueno, pois a comunidade educativa, o equipo directivo, o claustro, é dicir, ten que haber unha implicación, porque hai que abordar cuestións que teñen que ver, bueno, pois con todo o funcionamento do centro. Cada ano vaise repetir a convocatoria. No mes de outono, cada ano vai haber, é dicir, os que non o solicitaron ano pasado, solicitaron este ano, e senón, pois o ano que ven, e así, pois hasta que a maioría das institucións teñan esta acreditación. Como dicíamos, é exixente, pero os beneficios son moitos. En primeiro lugar, unha financiación estable. Unha institución acreditada, cada ano o único que terá que facer é facer unha solicitude de fondos. Non é unha solicitude de fondos, realmente é un plan de intencións. Que quero facer nos próximos 12, 15 meses? Que actividades quero facer? Entón, a Axencia Nacional proporciona fondos para ese período próximo de tempo. Tamén pode establecer obxectivos a longo prazo. Non dependerá da concesión dun determinado proxecto ou non. De feito, hai institucións acreditadas que este ano pois xa nos dixeron que non pensaban presentar proxecto porque non se ten que facer solicitude de fondos cada ano. Vale? Hai uns mínimos, pero non ten que ser anual. Tamén é importante que se pode desenvolver unha estrategia propia e, sobre todo, a velocidade se pode ir adecuando aos ritmos da organización. Temos tempo, temos 7 anos, co cal podemos ir adecuando os ritmos, bueno, pois ás distintas situacións. Podemos desenvolver novas colaboracións internacionais sen ter que escribir novos proxectos. Por exemplo, os que tiñades un 229 estabades limitados a eses 3, 4, 5, 6 como máximo socios. Aquí agora non. Aquí cada ano podedes mandar aos docentes, ao alumnado, a calquera tipo de organización, de centro educativo do país do programa, países europeos que formen parte do programa Erasmus+, sen necesidade de dicirnos que este socio agora non está, agora temos este outro. Non é necesario, non hai ese límite, nin ese máximo de 6, nin se había un cambio, pois era un conflicto, desaparece ese tipo de situacións. E, sobre todo, cal é o obxectivo? Pois mellorar todos os procesos de ensinanza e de aprendizaxe da institución. Novas metodoloxías, experiencias innovadoras, etc. Cales son os obxectivos? Pois hai unha serie de obxectivos xerais, isto, bueno, aquí xa me remito á guía do programa porque o tedes todo aí. Hai uns obxectivos xerais que teñen que ver tamén, como vedes, cos obxectivos xerais de Erasmus+, que é fomentar, sobre todo, a inclusión e a diversidade, a tolerancia, a participación democrática, promover o coñecemento sobre o patrimonio europeo común, a diversidade, e desenvolver, isto é moi importante, a creación de redes profesionais en toda Europa. Veredes como cada ano ides ampliando ese espectro de socios que terán que solicitar tamén axuda se queren participar en mobilidades a súa Axencia Nacional, pero xa non haberá esa dependencia de que o meu coordinador lle aproben o proxecto ou non. É dicir, aquí facedes a solicitude á Axencia Nacional.
Ademais destes obxectivos xerais, hai unha serie de obxectivos específicos para cada sector educativo. Entón, aquí remítome á guía, sería moi extenso agora entrar no detalle de cada un destes obxectivos, pero na guía do programa tedes detallados para cada sector educativo cales son os obxectivos específicos. Tamén haberá dous tipos de solicitudes, pódese facer unha solicitude individual, só ese centro educativo, ou a creación de consorcios de mobilidade. Sabedes que existen xa, e isto xa tampouco é unha novidade, existían consorcios de mobilidade, de feito, pois hai centros de profesores, aquí en Galicia existen CFRs, o propio CAFI ten consorcios, tivo, a Xunta, en definitiva, é unha idea que xa está non é unha novidade, senón que existía anteriormente no CACentón. Que é o Plan Erasmus? Cales son os criterios de calidade? Bueno, este é un breve resumo de en que consiste este plan. Este plan Erasmus que o que ten que presentar un centro que se quere acreditar pois non é outra cosa que un plan de mellora da institución, de toda a comunidade educativa, a través das oportunidades de mobilidade que ofrece Erasmus+. É moi importante que sexa original, propio, ten que estar adaptado ás circunstancias contextuais, á comunidade educativa, ás necesidades e os retos que ten esa institución, esa organización educativa. Por lo tanto, ten que ser original. E haberá tres partes que serán evaluadas: os obxectivos, as actividades, a xestión, sobre todo co desenvolvemento dos estándares de calidad, que é unha serie de principios desta acreditación. Como comentaba antes, é exixente. Sabedes que os proxectos normalmente avalíanse a partir de 60 puntos, pois xa se pode optar a financiación. No caso do sistema de acreditacións hai un mínimo de 70 puntos. Aí está esa exixencia. Como mínimo hai que chegar, hai que acadar estes 70 puntos e, sobre todo, superando o 50% cada un destes criterios. O primeiro, que é a relevancia da institución, é dicir, esta institución é relevante para este sector educativo. E logo xa os tres ítems que comentaba antes do Plan Erasmus: obxectivos, actividades e xestión. Con esa puntuación que tedes aí. O máis importante, os obxectivos, 40 puntos, pero, repito, hai que chegar ao 50% en cada un destes criterios. A primeira convocatoria K120, como comentaba antes, foi no pasado outono, en outubro. Está xa a resolución publicada, definitiva, desde o 12 de abril, e podedes ver aí as solicitudes seleccionadas, as que non superaron eses criterios. No caso de Galicia, os datos que saquei onte son estes. Houbo 7 acreditados en educación escolar. O mellor as compañeras do CACI teñen estes datos máis claros. 7 de educación escolar, unha organización de educación de persoas adultas e 28 de BET. A diferencia en FP é porque moitos optaron por un procedemento simplificado que obedes aí, que eran os que xa tiñan a carta de mobilidade anterior. Entón, bueno, pois a eso explica un pouco estes datos tan distintos. Polo tanto, en outubro foi a convocatoria e a resolución foi publicada recientemente, en abril. E que é o que sucede agora? Bueno, pois estas institucións acreditadas teñen que facer unha solicitude de fondos. Máis que solicitude de fondos, porque non se solicita exactamente unha cantidade concreta, é máis ben unha especie de declaración de intencións, de plan de traballo. Que tipos de mobilidades queremos facer, cantas, é o único que teñen que solicitar, non teñen que poñer cantidades. Polo tanto, teñen que solicitar a través de un formulario K121, específico para centros acreditados. Que quere dicir? Que se alguén que non obtivo esta acreditación entra aquí, verá que non pode continuar porque ten que ter un código específico. Que pasa para os non acreditados? Que son a gran maioría, porque só houve unha convocatoria. Bueno, pois terán que entrar e solicitar proxectos de corta duración igual aos que había antes de K101 e que agora serán K122, vale? Ou igual que os que había en FP de 102 ou en persoas adultas 104. É dicir, agora será 122 para todos. Logo hai que seleccionar o sector educativo. Como é esta convocatoria? Bueno, pois a convocatoria de acreditacións tedes tempo, será o 19 de outubro. Toda a información de momento está publicada na guía en español, nas páxinas que indico aquí abaixo.
da versión en español da guía do programa. E pouco a pouco, a medida que nos acheguemos a data de presentación de solicitudes, poñeremos a vosa disposición toda a información complementaria. Faremos tamén formacións específicas e estará publicada na web do SEPIE no apartado de convocatoria na entrada específica de acreditacións. Se entrades agora veredes que non hai nada porque aínda non está nin sequera publicado o formulario deste ano. En outubro sabedes que a Comisión sempre os publica un mes antes, máis ou menos. Se queredes ver un pouco como foi a do ano pasado, podedes acceder á convocatoria 2020, que está publicada tamén no SEPIE. E tamén a Comisión ten unha publicación divulgativa de en que consiste a acreditación nestes 3 sectores educativos. Tamén deixo aquí a ligazón. Bueno, e agora pasamos aos proxectos de mobilidade, é dicir, isto era para os centros acreditados ou os que queirades acceder á acreditación no próximo outono. Non podedes facer nada agora? Sí, e este é o máis inmediato, que son os proxectos de mobilidade. E os proxectos de mobilidade, insisto nesta idea, que son, por fin, de mobilidades de educación, tanto de docentes como de alumnado, e que, sobre todo, teñen que ter presente estes elementos de Erasmus+, a promoción da inclusión, diversidade, a sustentabilidade medioambiental, a loita contra o cambio climático e a educación digital. En educación escolar, que é onde máis cambios temos, o que hai que ter en conta é que o que era, repito, insisto nesta idea, xa sei que o mellor estou sendo un pouco repetitiva, pero queremos que quede claro. O que antes era K101 e K229 ou 219, que era tamén o antecesor, teredes que solicitar K1. E K1, sobre todo, os non acreditados, este último que ven abaixo, K122. Vale? Sempre tendo en conta estas bases do programa, reforzar a dimensión europea dos procesos de ensinanza e aprendizaxe, mellorar a calidade e contribuir á creación do espacio europeo de educación. Que pasa se non podo solicitar nin o 121 porque non estou acreditado, nin o 122 porque non me dá tempo agora de presentar, pero eu quero entrar ou polo menos asomarme a Erasmus+. Pois existen máis posibilidades. Podedes participar nun consorcio, próximamente publicaremos tamén de todos os que son os consorcios, pero bueno, se accededes á lista de institucións acreditadas, veredes cales son centros de formación do profesorado. Ou un modo pois moi progresivo de acceder ao programa Erasmus+, é ofrecéndose a recibir alumnado e docentes de outro país. Nós sempre dicimos, se queres mandarte alguén e que te reciba en algún sitio, primeiro abre as portas do teu centro. Como abrimos as portas do centro? Bueno, pois anunciando que estamos dispostos a recibir a docentes que queiran facer pois unha estancia de observación de boas prácticas no noso centro, ou a alumnado que queira tamén asistir a algunha sesión ou a algunha actividade no noso centro, e anunciades nas plataformas que ten a Comisión Europea para este tipo de actividades, que son eTwinning, que me imagino que xa coñecedes, e School Education Gateway. Anunciades aí o vosso centro como centro de acollida para institucións que sí estén acreditadas, que teñan financiación, que teñan un K122 tamén con financiación ou que teñan algún tipo de financiación propia de convocatorias do seu país. Como se pon en marcha un proxecto de actividades de mobilidade? Bueno, pois hai que presentar un proxecto centrado nas necesidades e nos plans da vosa institución. Se ese proxecto é aprobado, tedes que asinar un convenio de subvención coa Axencia Nacional e logo xa proceder á selección de participantes e ao envío dos participantes a esas actividades. Que tipo de actividades serán prioritarios en educación escolar? Que os intercambios sean bidireccionais, é dicir, que de algún modo garanticedes que os vosos estudiantes van participar nunha actividade noutro país con alumnado dese outro país, ali teredes que facer actividades conxuntas e que despois eles van vir ao voso centro. E, sobre todo, que as actividades van a ser transnacionais. Non se trata de viaxar cun grupo de 4 ou 5 alumnos para visitar un centro. Non é unha visita, senón que hai que traballar co alumnado seleccionado tamén
nese centro de destino. Polo tanto, as actividades teñen que ser conxuntas, ten que haber un produto. Non é unha viaxe de estudios, non é unha viaxe cultural, que son actividades tamén moi interesantes, pero non son actividades Erasmus+. En Erasmus+, o que se pretende é o traballo cooperativo. Bueno, e volvemos con estas táboas con tantísima información e aquí o que vedes son os tipos de mobilidades de persoal, mobilidades de alumnado e outro tipo de actividades. Moitas delas son novas. Tamén están para formación profesional. Tedes tamén mobilidade de estudiantes, mobilidade educativa individual e imos abordar agora cada tipo de mobilidade para máis ou menos establecer as características fundamentais. A mobilidade do persoal é común nos tres sectores educativos e hai estes tres tipos de mobilidade: aprendizaxe por observación de 2 a 60 días, estancias de ensinanza de 2 a 365 días e cursos de formación de 2 a 30 días. Ademais, e aquí, bueno, isto xa insistimos antes nese componente virtual, que, bueno, o que todos estades moi afeitos últimamente, bueno, este tipo de ensino mixto ou híbrido, no que sempre hai unha parte virtual previa, logo hai unha parte de mobilidade e logo tamén pode haber unha parte virtual de continuidade da actividade. Unha das máis frecuentes é esta actividade, aprendizaxe por observación, tamén coñecida como job shadowing, que consiste na estancia nun centro educativo de outro país para aprender da práctica diaria dos profesionais do centro de acollida, mediante a observación. Outro tipo de actividades son as estancias, son semellantes ás anteriores, pero en lugar de ir para observar, neste caso, imos ter un papel máis activo. Imos impartir docencia ou formación directa ao alumnado do sector educativo que corresponda. E o terceiro tipo de mobilidade son os cursos ou actividades formativas. Consiste en que un docente vai a outro país, de un país do programa, a participar nunha actividade específica de formación, pois, por exemplo, formación en metodoloxía CLIL. En canto ao alumnado, empezamos por alumnado de educación escolar, existen estes tres tipos de mobilidade. Mobilidade en grupo, un mínimo de 2 alumnos, de 2 a 30 días, mobilidades de corta duración e mobilidades de longa duración. E a mobilidade en grupo, máis ou menos é o que dicía antes, é un grupo de alumnos, hai un mínimo de 2, que vai acompañado sempre por docentes a facer unha estancia de aprendizaxe con outros alumnos no estranxeiro, nun centro educativo. E isto é moi importante, ten que estar nun centro educativo no que, ademais, participen en actividades conxuntas, vale? Non se trata, repito, de viaxes culturais ou de observación, non. Aquí hai que facer unha actividade conxunta. A mobilidade de corta duración, neste caso, xa sí que é unha mobilidade, pode ser individual, pode ir un alumno só, 2, 3, a duración é de 2 a 29 días, esta é bastante novedosa con respecto ao que existía no programa anterior. Vale? É dicir, sería unha especie de mobilidades individuais, pero de curta duración. O importante é que teñen que ter un programa de aprendizaxe individual, é dicir, cada alumno ou alumna ten que ter un programa específico. E a mobilidade de longa duración, que supoño que xa coñecedes, xa existía antes e antes de antes, é dicir, no programa en Comenius existía tamén en Erasmus Plus 14-20 e agora existe, neste caso, rebaixouse a un mínimo de 30 días e un máximo de un ano completo. Neste caso tamén ten que haber un programa de aprendizaxe individual e o característico desto é que, bueno, pois normalmente está un trimestre e ten que haber un programa específico e ademais hai unha formación que se imparte desde o SEPIE tanto aos docentes que participen como tutores de envío deste alumnado como o propio alumnado participante recibe unha formación por parte da Axencia Nacional. En formación profesional, vou apurar un pouco porque non imos con moito tempo. En formación profesional, as mobilidades son semellantes, se vedes tamén hai curta duración, longa duración, que é o que se chama Erasmus Pro, e as actividades de grupo é sobre todo para participar en concursos de formación profesional, vale? Bueno, son bastante frecuentes, son concursos de capacidades profesionais no estranxeiro.
Por certo, todas estas actividades poden ter, bueno, en moitos casos é obrigado, no? A presencia de persoal acompañante, tutores ou docentes. A mobilidade de corta duración, moitos destes, xa sabedes, son as que se fan equiparables coas prácticas de FCT, de Formación en Centros de Traballo. E, por último, Erasmus Pro, que son as mobilidades de larga duración. Para persoas adultas, bueno, esta é unha das grandes novidades, porque, sobre todo, non fora anunciado previamente tampouco, aqueles que tiñan o que trataron de acceder á acreditación tampouco non estaba previsto, foi unha incorporación de última hora da Comisión Europea, pero moi ben recibida polas organizacións de persoas adultas, que a inclusión de estudiantes adultos en K1, pero con certas restriccións de momento. E estas restriccións veñen dada de que teñen que ser os estudiantes admisibles son únicamente aqueles con poucas oportunidades ou con baixas competencias. Hai un documento publicado na web do SEPIE que explica exactamente as características que teñen que ter estes estudiantes adultos que participen en mobilidades. Neste caso hai dous tipos de mobilidades. As mobilidades en grupo e un grupo de estudiantes adultos que van, bueno, pois tamén a participar nun tipo de actividade nunha organización de acollida e, por outro lado, hai tamén a mobilidade individual. Non é de tan longa duración como para estudiantes de educación escolar ou de formación profesional. Aquí o máximo son 30 días, pero, bueno, hai que ter en conta que se trata de alumnado cunhas características especiais. Pero tamén neste caso hai que definir un programa de aprendizaxe individual. E unha das grandes novidades é esta que presentamos aquí, outras actividades. É dicir, xa non os proxectos de K1 non se limitan a envío de docentes e de alumnado, senón tamén a actividades de acollida. E cales son estas actividades de acollida? Pois hai dous tipos. Acollida de expertos invitados, por exemplo, pois queredes poñer en marcha unha iniciativa innovadora no voso centro e sabedes que noutro país europeo pois hai un experto nese tipo de metodoloxía innovadora. Bueno, pois podedes invitalo, podedes traelo ao voso centro educativo e hai financiación para sufragar todos os gastos derivados da súa participación. A duración pode ser de 2 a 60 días, vale? Que é o que temos aquí, expertos invitados. Outra destas novidades é a acollida de profesores noveles ou en formación. Neste caso é distinta a financiación porque eles teñen que contar coa súa propia financiación, que normalmente ven da súa institución de envío que lles proporciona unha beca Erasmus+. Normalmente se trata, pois, por exemplo, estudiantes do máster de profesorado nunha universidade europea e que queren vir facer unha estancia de prácticas no voso centro. Bueno, pois vos tamén podedes anunciar que sodes centro de acollida. Nese caso, non sufragades nada da súa estancia, pero o voso centro sí que recibe unha parte de apoio organizativo. E, por último, as visitas preparatorias. Que é unha visita preparatoria? Pois é unha visita previa a unha actividade. Ten que estar moi xustificada. Por exemplo, pois se ides enviar a un centro educativo alumnado para facer mobilidades de longa duración, o que podedes ser o profesor que vaya ser o titor destes alumnos de longa duración, pois pode ir preparar ese currículum adaptado dos alumnos que van a participar. Pois tedes tamén unha financiación específica para as visitas preparatorias. Cando accededes ao formulario de solicitude, unha das cousas que aparece é os criterios de calidade que tedes que suscribir. Entón, é moi importante coñecer cales son eses estándares de calidade que ten que cumplir calquera proxecto de mobilidade. Entón, bueno, aí tedes a ligazón para acceder a esas normas, pero, bueno, que se basan nos principios do programa Erasmus. Veredes que tamén hai moitísimos máis elementos de calidade, pero, bueno, aquí hai, bueno, algúns dos máis importantes. De novo, inclusión e diversidade, prácticas responsables desde un punto de vista medioambiental e a transición digital. Plazos, duración e solicitantes. Bueno, repetimos, a convocatoria 11 de maio ás 12.
Por que insistimos tanto? Bueno, pois porque sabemos que o prazo é moi reducido, pero pódese facer. Ás 12 do mediodía, hora de Bruselas. Nin un minuto antes, nin un despois. Por que non un minuto antes? Porque se pode colapsar a páxina e isto pasa, porque está todo o mundo esperando o último minuto para enviar con reformas. Entón, o que nós sempre recomendamos é que un día antes, 2 días antes, lle dedes a enviar, porque se vos olvidades de algo, se hai algo que queirades modificar no último momento, sempre antes de que remate o prazo podedes volver a enviar o voso formulario, pero tede unha garantía de que hai algo enviado, vale? Porque senón todo ese traballo pode quedar en nada. Entón non esperedes o último minuto. Cal é a duración dos proxectos? Para os acreditados, que no caso de Galicia, bueno, pois eses que mencionei antes. A duración é de 15 meses ampliable a 24 e o comezo é unha única data, 1 de setembro, pero para os non acreditados, que supoño que sodes a maioría dos que estades aquí, que queredes solicitar algo, estes proxectos de corta duración K122, os proxectos teñen unha duración moito máis flexible. Poden ser moi breves, de 6 meses, non o recomendamos porque o traballo que implica poñer en marcha un proxecto solo para 6 meses pode parecer un pouco escaso e recomendamos, bueno, pois sempre canta máis marxe para as vosas actividades, mellor. Entón, o máximo que podedes poñer son 18 meses. E tamén é flexible a data de inicio, porque os proxectos poden empezar desde o 1 de setembro ata o 31 de decembro. E tendo en conta a situación incerta acerca da COVID, pois o mellor pois podedes poñer pois que inicie o proxecto o 1 de novembro, o 1 de decembro, porque así prolongaránse moito máis eses 18 meses. No caso de K122 hai unha limitación. Non hai ningunha limitación ao número de participantes, á financiación, pero a limitación ven dada polo número de mobilidades. E é que entre mobilidades de docentes e mobilidades de alumnado non poden superar os 30, as 30 actividades de mobilidade, vale? 30 persoas. Os acompañantes do alumnado van aparte, é dicir, se ides facer grupos de 5 alumnos e alumnas que vayan facer distintas mobilidades, en cada grupo van 2 acompañantes, bueno, pois eses 2 máis 2 máis 2 non contan neses 30, vale? É dicir, os acompañantes son aparte. Quere iso dicir que só ides mover a 30 persoas ademais dos acompañantes? Non. Todos sabedes, ademais, e a práctica habitual xa foi así en 229, sobre todo no caso de alumnado, que a partida de apoio individual, en moitos casos, cando hai reciprocidade e os alumnos e alumnas se van a instalarse, a aloxarse en casa dos estudiantes do país de acollida, ese diñeiro podese reinvertir noutras mobilidades, vale? Pero o que se vai conceder é un máximo de 30. Quen pode solicitar? Bueno, pois para K121 os acreditados e para K122 todo tipo de centros educativos, autoridades, organismos de coordinación. Cales son as partidas presupuestarias? Non vou entrar no detalle porque hai moitísimas, vale? Para os que veñan de K229, a gran diferencia vai ser na partida de xestión que había antes en K2, que agora non existe, pero existe con outro nome, que é apoio organizativo, vale? O apoio organizativo equivale en K1 á partida de xestión en K2. E, ademais, para as persoas que participan en mobilidade, pois hai as outras partidas, as 3 seguintes, que son apoio individual, apoio lingüístico e a partida de viaxes. Logo tedes tamén para os que inclúan participantes con poucas oportunidades, hai unha partida específica de apoio á inclusión. Para os cursos nos que participen docentes, cursos estructurados e que teñan taxas de matrícula, tamén hai esta partida específica de taxas de matrícula, e logo hai unha específica para visitas preparatorias e unha moi excepcional de costes excepcionais. Como se avalían os proxectos de K122?
Agora sí, a puntuación que hai que acadar é de 60 sobre 100 en total e a mitade en cada un destes criterios. Son 3 criterios. O primeiro é a pertinencia. O proxecto é pertinente, a institución é pertinente, os obxectivos son pertinentes para o programa, a calidade do deseño do proxecto son 40 puntos, neste caso é o que máis vale, e a calidade do seguimento, as actividades que dan continuidade, como se van compartir os resultados, como se vai avaliar, etc. Formularios de solicitude. Bueno, os formularios están xa publicados na web do SEPIE, esta aligazón á plataforma da Comisión Europea, que a que ides ser redirixidos en calquera caso, e unha vez que accededes, entrades en cada un dos sectores educativos. E para cada sector van a aparecer, se pulsades no botón de debaixo, verás convocatorias abertas e ides acceder ás convocatorias que están abertas en cada momento. Agora mesmo van ser as de K121 solo para acreditados, K122 para educación escolar, K210 e K220, que son as dúas de K2, vale? Que non recomendamos para centros educativos escolares ou de FP, de educación de persoas adultas, ou mellor sí, dependendo do tipo de educación de ensinanzas que impartan. Pero, desde logo, na que insistimos que tedes que participar en K122. Sabemos que o prazo pois, é breve, pero se accededes veredes que o formulario pois, non é moi complexo. Vou dar agora algunhas pinceladas a asociacións para a cooperación. Son estes dous tipos que mencionamos. As asociacións en xeral chamanse para a cooperación e logo a estes dous subtipos, asociacións de cooperación herdeiras da anterior K2, asociacións estratéxicas, e a gran novidade que son estas asociacións a pequena escala. Nesta táboa tratamos de resumir as diferencias entre ambas. En primeiro lugar, nas asociacións de cooperación mantense esa estructura que había antes, é dicir, un mínimo de 3 socios de 3 países do programa. E poden participar países asociados, é dicir, que son países asociados para os que non estades moi afeitos. Son países que son fora da Unión Europea, dos Estados membros, E, bueno, sabedes que hai países do programa, inclúe os Estados membros, ademais de Noruega, Liechtenstein, República de Macedonia, Turquía, Islandia. Todos eses son países do programa. O resto do mundo son países asociados, prácticamente. No preámbulo da guía do programa aparecen claramente diferenciados. Eu sei que aparece sempre a pregunta do Reino Unido. O Reino Unido xa sabedes que non quixo formar parte do programa e, polo tanto, formaría parte destes países asociados. A diferencia deste esquema que aparece nas asociacións de cooperación, temos as asociacións de pequena escala. E vedes que aquí o mínimo son 2 socios de 2 países do programa, pero non está permitida a participación de países asociados. Vale? Entón, aquí é máis restrictivo. Para que sectores educativos se pode facer un proxecto? Pois se pode facer, no caso das asociacións de cooperación, para os 4 sectores educativos, escolar, FP, adultos e superior, e no caso das asociacións a pequena escala, só escolar, formación profesional e persoas adultas. Cales son os obxectivos? E este é o punto máis importante. Os obxectivos das asociacións de cooperación son a innovación e as boas prácticas. É dicir, o que era antes, K201, 2, 3 e 4. E as asociacións a pequena escala o que pretenden é dar acceso a Erasmus Plus ás organizacións de base, as organizacións que teñen menos capacidade de xestión para acceder ao programa, as que nunca entraron en Erasmus Plus. É dicir, é un modo de acceso para institucións que antes non sabían, por así dicir, que podían acceder a Erasmus Plus. Vale? Entón, non está destinado a centros escolares.
os centros escolares coñecedes Erasmus+. E, ademais, hai un problema no caso de que un centro escolar se meta neste tipo de asociacións. Primeiro, o obxectivo non é a mobilidade. Se entrades no formulario vedes que non existen mobilidades. Entón, hai todo tipo de actividades. Podes facer actividades de cooperación, pódense facer só actividades a distancia, non hai por que facer actividades de mobilidade, porque cada uns son proxectos de cooperación, non de mobilidade. Vale? Hai un problema engadido para centros escolares e é que o que recibe a financiación é o solicitante. Entón, un centro educativo non pode de repente recibir 60.000 euros e ter que facer, bueno, pode, pero sería complexo, transferencias aos seus socios, etc. E logo ter que xustificar ese diñeiro na Axencia Nacional. Entón, esta acción queremos deixar claro que non substitúe a K229 porque estamos recibindo moitísimas preguntas neste sentido, por iso queremos insistir. Non é un sustituto de K229, non está destinado a centros escolares, poden participar, pero sabendo que é outro tipo de actividade. A duración, no caso das asociacións de cooperación, é de 12 a 36 meses e nas de pequena escala de 6 a 24. A financiación, no caso das asociacións de cooperación, é por partidas, como era ata agora, isto sí que se mantén prácticamente con algún cambio, pero siguen habendo partida de xestión, de reunións transnacionais, eventos multiplicadores, etc. No caso das novas asociacións de pequena escala, é unha financiación a tanto alzado, é dicir, solicitades, facedes unha solicitude de novo tamén cun plan de traballo, un plan de actividades locais, se queredes tamén transnacionais, pero non necesariamente, e logo tedes que chegar a unha cantidade concreta, que pode ser ou 30.000 ou 60.000. E o redondeo, é dicir, a cantidade real que se vos axudica será unha vez que finalice o proxecto. Se o proxecto se aproba, diremos desde a Axencia Nacional, moi ben, aprobouse o proxecto, 30.000 euros. Desenvolve as actividades e segundo o que fagas, ao final redondeamos. Poden ser 30.000, pero poden ser 28, 27, 25, etc. Segundo o que se faga. Entón, o que queríamos era deixar clara a diferencia entre este tipo de asociacións e as asociacións de cooperación e de pequena escala. O que ven agora é toda unha explicación acerca destas asociacións de pequena escala, pero creo, compañeiras, que é mellor pasar as preguntas, verdade? Se tedes por aí algunhas preguntas. Pois coméntoche, Beatriz, todavía hasta 5:30 non hai problema, podemos continuar, Sí. se te parece ben. No momento Vale. que ti vexas, pasamos sen problemas preguntas, danos ti o paso e nos comenzamos. Vale. Entón, continúo explicando un pouco, sobre todo para as organizacións de persoas adultas que queren iniciarse en Erasmus+ e queren participar nalgunha acción de cooperación, non de mobilidade. Como dicía antes, os destinatarios son as organizacións de base menos experimentadas e de nova incorporación ao programa. O obxectivo é abrirlles a porta, reducir os obstáculos de acceso ao programa Erasmus+ a estas organizacións. Para estes tres sectores, escolar, FP e persoas adultas, e as características son a simplicidade, un modelo de financiero máis sinxelo, a duración variada e formatos moi flexibles. Os obxectivos, e estes son compartidos, os de abaixo son compartidos, os que aparecen verde máis oscuro, compartidos por todo tipo de asociacións, e os que aparecen arriba son específicos, os tres primeiros, para as asociacións a pequena escala. Hai unha serie de prioridades, neste sentido mantense o que había antes nas asociacións estratéxicas, hai prioridades horizontais e prioridades específicas de cada sector. En cada proxecto hai que abordar como mínimo unha destas prioridades, sexa horizontal ou sexa específica. As horizontais, de novo, insístense nos pilares deste programa: inclusión e diversidade, medio ambiente, transformación digital e valores comunes. E as prioridades específicas varían segundo o sector educativo. Resumo aquí todos estes criterios de admisibilidade tamén específicos que comentaba ao principio. As institucións socias, mínimo de dous países do programa, non de países asociados. As prioridades
como mínimo unha prioridade horizontal ou unha específica. E logo podense seleccionar ata un máximo de 3, tendo en conta algo moi importante. A prioridade ou as prioridades que se seleccionen hai que abordalas no desenvolvemento narrativo do proxecto. Non se pode dicir selecciona de inclusión porque é moi importante para Erasmus+, e logo que o proxecto non sexa inclusivo. Tamén di a guía que se poderán abordar prioridades específicas no contexto nacional. No ano 2021, no caso do SEPIE, non se van a establecer prioridades nacionais. Por lo tanto, deixo constancia simplemente aquí. As actividades onde se poden desenvolver, pois en calquera dos países socios, que sexan socios do proxecto, ou nas sedes da Unión Europea, sempre cando estea xustificado. A duración, como comentei, entre 6 e 24 meses. A solicitude a presenta un dos socios e, ademais, desaparece o concepto, neste caso, de coordinador, aínda que se poida seguir utilizando, pero se falará sempre de socio líder, é dicir, sería un deles, un socio o que presenta a solicitude no nome de todos na Axencia Nacional. O prazo de presentación, isto sí que é importante, porque tamén é algo novedoso. Hai un primeiro prazo de solicitude, o 20 de maio, pero vai haber unha segunda ronda, o 3 de novembro. É a única acción no que temos unha segunda ronda. Pero esta segunda ronda está limitado presupuestariamente porque eso se reservará o 20%, é dicir, o 80% do presuposto asignado a esta acción vaise a adxudicar agora, vale? Na primeira ronda, na ronda de maio. E hai unha restricción. Unha mesma asociación, é dicir, supoñamos, pois 3 entidades de 3 países do programa que deciden participar nun proxecto de cada 210, só poden presentar unha solicitude nunha axencia nunha convocatoria. Vale? Entón, esta é unha restricción tamén importante. De feito, fixemos algunha proba e xa o propio formulario, no momento que detecta que os 3 OIDs, por exemplo, xa participaron nunha solicitude previa, non permite continuar. Criterios de selección e financiación. Neste caso, hai 4 criterios de avaliación, que son pertinencia do proxecto, calidade do deseño e execución, calidade da asociación e mecanismos de cooperación e impacto. Son os mesmos, ademais, con algunha variación para cada 220. E, de novo, a puntuación mínima son 60 puntos e hai que acadar como mínimo a mitade de cada criterio. As normas de financiación, xa o expliquei antes, son 2 cantidades a tanto alzado. Xa ao principio de todo hai que seleccionar se o que se quere é chegar a 30.000 ou a 60.000 e a partir de aí facer unha estimación do coste das actividades que se van a facer, tanto actividades locais como transnacionais. Cales son os requisitos? Bueno, tendo en conta que o obxectivo, como dicía ao principio, é a inclusión e o acceso de novas organizacións ou as menos experimentadas ou de menos capacidade ao programa, o nivel de información requerida vai a ser moi sinxelo. Teñen que indicar simplemente cales son os obxectivos, as actividades e os resultados esperados. Estes 3 elementos teñen que presentarse de xeito moi coherente. Teñen que estar claramente estructurados. Ademais, deben incluir un calendario no que se sinalen os fitos máis importantes do proxecto. Hai que presentar un plan presupuestario estimativo e, sobre todo, indicar para cada unha das actividades que se van desenvolver cal é a parte deses 30.000 ou deses 60.000, cal é a parte de subvención asignada a cada unha das actividades. Como comentaba antes, o redondeo desa cantidade, deses 30.000, farase ao final. Farase un pago íntegro da subvención se se completan todas as actividades de acordo cos criterios de calidade descritos, pero se pode reducir. Cando se reduce esta subvención? Pois se no informe final ou despois de algún control se detecta que algunha actividade non se completou ou está completada pero parcialmente ou foron evaluadas como insatisfactorias unha vez que se revisa o informe final. Entón, pode reducirse esa asignación presupuestaria. O formulario de solicitude, de novo, accédese a través desas plataformas e tedes
que mirar, bueno, pois que sexa do sector o que van destinados, é dicir, K210 adultos, por exemplo, ou K210 escolar ou K210 formación profesional. E, bueno, creo que máis ou menos chegamos ao límite. Moita sorte a todos os que se queiran presentar algunha destas accións. Eu animo sobre todo aos centros educativos a que participen en K122, sobre todo os non acreditados. Por certo, noraboa tamén se están aquí algún dos acreditados, porque sei que o proceso foi bastante proceloso e ter unha acreditación xa é ter ese carné de socio do que falábamos ao principio. E deixo aquí os correos para dúbidas que temos na nosa unidade, mobilidade escolar, asociaciones.escolar. Bueno, estaremos dispostos a escoitarvos. E agora, se hai dúbidas, compañeiras. Boas tardes, Beatriz. Moitísimas grazas pola túa intervención vamos, que aclara un marco, pois, bueno, que presenta diferencias importantes co marco anterior. Grazas tamén a Luzares por respostar algunhas preguntas que foron aparecendo no chat de YouTube, aos asesores dos CFRs que están tamén presentes esta tarde con nós e a todos os asistentes. Como Padlet que creamos como a ligazón ao Padlet que creamos non se visibilizaba correctamente no chat de YouTube, fomos incorporando nós as preguntas ao tabuleiro. Beatriz, tes a ligazón ao Padlet no chat de Webex. Quizá prefiras lelas ti directamente. Ou se queredes compartir vos o Padlet e así imos lendo. Sí. Sí, un momento, por favor. Vamos a ver, aquí está. Velo, Beatriz, sí? Sí, vexo. Non sei se o podes ampliar un pouco máis. Pois... Porque me aparece a pantalla moi reducida. Ou non sei Aparece se moi cambiei. reducida. Pois tal vez se o abres ti directamente no teu ordenador, pois podas velo máis grande, porque non estou segura de poder ampliar aquí. Un momentiño. A ver. Sí. Unha, sí. Bueno, teño aberto, xa non vos preocupedes que o abrín aparte. Estou lendo. Vale. A ver, vexo moitas preguntas. Por exemplo, aquí hai xente que pregunta por precisamente estas que acabo de explicar, que están a traballar nunha solicitude de asociación a pequena escala K210. Non sei se quen pregunta é dun centro educativo. É preciso aprobar en claustro a CCP a participación no centro. Bueno, a ver, eso non é un requisito que se impoña desde o SEPIE, é máis unha pregunta que teredes que facer a vosa administración educativa. De todos modos, supoño que escoitastes o que acabo de dicir. Non nos parece moi recomendable para un centro educativo participar nun K210, vale? Non, se o vosso obxectivo é a cooperación, dar acceso a, bueno, pois a organizacións de base, a organizacións menos experimentadas, ao programa, pois sí, pero se o que queredes é facer mobilidades, eu recomendo vos que entredes en K122. Vale. Hai outra pregunta sobre os expertos invitados. Ou poden ser de ámbito europeo. Sería posible contar con expertos de Reino Unido ou Rusia? Non, sería do ámbito europeo, en principio.
Máis preguntas. Para un intercambio bidireccional, non entendo. Primeiro asinamos o acordo, logo seleccionamos os partners. Non entendo esta pregunta. É dicir, o que tedes que facer basicamente, cando tedes pois un acordo previo con algún centro educativo e queredes que todo sexa bidireccional, cooperar, o que tedes que facer é solicitar vos un 122 e os vosos socios un 122 tamén. Non tedes que asinar ningún acordo, polo menos pola nosa parte, se vos para ter a garantía de continuidade, independentemente de que sexa financiado un e outro non, queredes asinalo, pois podedes facelo perfectamente a nivel interno, pero non desde logo nos tedes que enviar nada á Axencia Nacional, vale? Vos o único que tedes que facer é presentar unha proposta de K122. Vale. Aquí hai outros que teñen vale, sobre os viaxes verdes, como poden incluir? Bueno, viaxes verdes tamén hai unha definición. Eu recomendo vos para moitas das cousas que estades facendo aquí no glosario da guía do programa hai moitas respostas a estas cuestións que estades facendo. Por exemplo, o concepto de poucas oportunidades, o concepto de viaxe verde, todo aparece na guía do programa. Cal sería bueno, pois o estándar? Pois en lugar de avión, utilizar tren. Ese é unha viaxe verde. E entón, bueno, pois aí o único que tedes é que ver pois as posibilidades que tedes previamente, pero na medida posible facer esa viaxe verde. Leva máis tempo. Sabedes, por certo, tamén, aparece eso na guía do programa, aparece no propio formulario, no caso de que seleccionedes este viaxe verde, en lugar de ter dereito a 2 días máis de apoio individual pola viaxe, ou, bueno, digamos, xustificar 2 días de viaxe, podes xustificar 4 no caso de viaxes verde. Entón, xa non é que haxa máis asignación presupuestaria cando seleccionades viaxe verde, senón que ademais tamén podedes incluir ata 4 días de viaxe. Preguntades algún pola convocatoria da carta Eche, o mellor que podedes facer é escribir a mobilidade.es, que é educaciónsuperior@sepie.es, vale? Que son os compañeiros que se ocupan dese tema no SEPIE de Educación Superior e eles vos poden dar a información. De momento non está publicada a nova convocatoria da Eche. Vale, hai aquí unha pregunta interesante. Se un centro xa solicitou anteriormente e xa ten o seu rexistro EPIC, tamén ten que acreditarse? Non, se xa tivestes anteriormente algún tipo de proxecto, pois, por exemplo, un 101, e queredes solicitar agora, pois xa estades registrados. Sabedes que bueno, xa nas convocatorias previas o PIC asociouse a un novo díxito que é un OID, que é o número, o código, digamos, que tedes agora, o ID, o PIC queda para accións centralizadas. Non tedes que facer nada máis, simplemente entrar no formulario de 122 e xa está. O equivalente a 101, que é a pregunta esta que vexo aquí, é 122. E o único que tedes que meter é o voso ID, vale? Que é o equivalente, bueno, é o PIC. Creo que se metedes o PIC, non sei porque xa fai tempo que non falamos desto, pero agora o PIC xa ten asociado un ID automáticamente, vale? Con respecto a estas cuestións técnicas, que non o mencionei, xa está publicada na web do SEPIE, no apartado de convocatoria, as instruccións técnicas para solicitar un proxecto. Que aparece aí? Pois aparecen todos estes requisitos. Cando falo, o mellor moita xente non sabe nada destas cuestións falamos de OID, ORS, EU-login, como se accede a un formulario, como se firma con certificado electrónico unha declaración responsable, por exemplo, pois hai un documento moi bo que vos vai guiando todo a través de ligazóns no que se indica exactamente como localizar o ID, como asinar electrónicamente. Entón, recomendo vos a lectura atenta dese manual de instruccións.
E tamén aí din, pois, se queredes saber se o vosso centro ten o ID, pois hai unha ferramenta de busca no que metedes o nome do centro e xa aparece o PIC antigo ou o ID actual. Tedes aí todos os datos. Hai outra pregunta tamén interesante sobre os proxectos afectados pola situación de pandemia. Evidentemente, aínda non se poden facer viaxes, resulta inviable. Normalmente, ampliamos e concedemos prórrogas xa a todos os proxectos na medida do posible, dependendo da situación de partida de cada un deles. E non se poden, dicir, se xa chegastes ao máximo das prórrogas, non se pode prorrogar máis. Por iso vos insistimos en que solicitedes estes novos formularios e que entredes xa no novo programa. E o modo de empezar, que tamén é outra das preguntas, e xa enlazo con esta, que pregunta alguén se o meu centro nunca participou nun proxecto europeo e que quere empezar agora. Sí, ten que ser, como contestou xa Luz Ares, ten que ser cun K122. E tamén os que xa participaron antes e non están acreditados tamén 122. Como vedes, a resposta a casi todo será 122. Vale. Máis preguntas que vexo por aquí. Bueno, hai moitas da ECHE. Para a carta ECHE, eu recomendo vos para o tipo de formulario que escribades directamente os compañeiros de Educación Superior, vale? Son eles os que mellor vos poden recomendar. Pregunta alguén do CPR Liceo La Paz. Dudas con respecto a los anexos que hai que adjuntar. A ver, nunha solicitude non hai que adxuntar nada máis que a declaración responsable. A declaración responsable é un documento que se descarga directamente do formulario de solicitude. Unha vez que ese documento está descargado, ten que asinalo o representante legal da institución con certificado electrónico de representante de persoa xurídica. E unha vez que este asinado, nun botón que aparece máis abaixo, tedes que subilo e subir ese documento. E o único anexo que tedes que incluir, nada máis. Hai unha pregunta sobre un centro de formación que desexe solicitar acreditación. Debe ter decidido de modo definitivo os centros que integrarán o consorcio durante eses 7 anos. Non, no momento da solicitude de acreditación, non. Terá que indicar exactamente e precisar os membros do consorcio cando faga a primeira solicitude de fondos. Existe a posibilidade de, con posterioridade, novos centros entren no consorcio? Sí, en cada solicitude de fondos pode ir cambiando os membros do consorcio. E tamén as acreditacións terán unha posibilidade, sempre que estea xustificado, de facer algún tipo de actualización do plan Erasmus. É dicir, a base, o documento base da acreditación e o plan Erasmus que se vos aproba, cunha serie de obxectivos que tamén poden ser aprobados todos ou non. Normalmente aprobanse todos os obxectivos. O documento base é o voso plan Erasmus, son eses obxectivos, eses criterios de calidade. E en determinadas circunstancias e con certa frecuencia poderedes facer unha actualización de ese documento base, que é o plan Erasmus. Hai bastante sobre ampliacións de pandemia. A ver, se tedes dúbidas, como cada caso das ampliacións e das prórrogas foi como moi concreto, por favor, escribídenos facendo a pregunta en concreto, porque así en abstracto é difícil responder. Pregunta alguén, obter acreditación Erasmus implica un acceso simplificado ás oportunidades de financiamento da acción clave 1?
pero para K2 e K3 seguirán vixentes o tipo de solicitude vía formulario tradicional. Bueno, os formularios cambian cada ano. Entón, os formularios agora están disponibles todos a través desta plataforma e sabedes que os que sexan de accións centralizadas tedes que acceder a través da Axencia Executiva. É outro tipo de acceso. Entón, aí tedes que consultar a páxina web da Comisión Europea ou da Axencia Executiva para acceder. Non vexo moitas máis preguntas, compañeiras. Non sei se están chegando por outra Beatriz, canle. Sí. Beatriz, as novas preguntas estánse engadindo ao comezo do Padlet. Creo que xa liches algunha do comezo, pero por se acaso as novas engádense cara ao inicio. Vale. A hora de elixir o representante legal do centro, se a persoa directora está de baixa e se incorpora despois da data de solicitude do proxecto, bueno, o que tedes é que asinar, supoño que haberá unha sinatura delegada ou algún documento que acredite esa situación. Entón, nese caso, o que tedes é que asinar a declaración responsable pola persoa bueno, pois que este asumindo as súas funcións e adxuntades, nese caso sí, ou ben na propia solicitude podes adxuntala, ou senón a través do rexistro do SEPIE, un documento que acredite esa situación e que esa persoa é a que está reemplazando ao representante legal nesas funcións nese período. Vale, sí, xa vexo que entran aquí, que empecé polas primeiras e baixei e non me acordei de volver. Vale, aquí pregunta, entonces, se ya tenemos PIC, directamente pedimos movilidad un K101. No, 101 no existe. Eso, 121 tampouco, porque entendo que non estades acreditados. 122, vale? 122 é a resposta. 121 é únicamente para os acreditados. Un exemplo de K210, asociacións de pequena escala. Si podo dar un exemplo, sí. Podo dar un exemplo. Por exemplo, unha asociación de inmigrantes que organizan cursos de formación pois para as persoas da súa asociación, persoas de incorporación lingüística, por exemplo, pois competencias mínimas en español ou en galego. Entón, esta asociación, pois resulta que contacta cunha asociación que está noutro país e que ten circunstancias parecidas. E entón, bueno, pois poñense de acordo para traballar conxuntamente e para ver pois que metodoloxías aplican, logo pois poden comparar tamén as situacións nos que están estas persoas, etc. Eso é un K210, sobre todo porque son, primeiro, organizacións de base. De base quere dicir que están en contacto directo cos seus participantes, non? Son organizacións de base. Son organizacións con pouca capacidade de xestión, pois porque non teñen as competencias, as ferramentas, as cualificacións. Son persoas ou institucións ou organizacións que non saben que Erasmus Plus pode estar axudando a estas organizacións. Esos son organizacións de base, con pouca capacidade de xestión, e a eles está dirixido K210. Vale? Entón, ese é o exemplo. A ver, nuestro centro ya ha participado en un proyecto anterior con 3 países más. Si queremos seguir con ellos, tenemos que presentar cada uno un K200 a un K122 a nuestra respectiva agencia. Sí, efectivamente. Efectivamente, justo, está moi bien explicado. É unha situación moi normal e que nos están preguntando moito. Varios centros que estaban habituados a traballar conxuntamente en K229 e xa tiñan aí unhas liñas de traballo e unha idea para un novo proxecto. Bueno, pois que podedes seguir traballando conxuntamente, pero cada un, claro que ten que haber unha variación na redacción, porque cada un terá que adaptalo ao seu propio centro, como se solicitara solo para eles. Pero que ademais a sorte que tedes agora é que non vos tedes que limitar a traballar solo con Rumanía e Lituania, senón que de repente é un proxecto de centro, non é un proxecto de un grupo de profes que participaban nun 229, é un proxecto de centro. Entón, tedes que dicir no claustro
imos presentar un formulario K122, porque neste caso, por certo, outra diferencia, un centro podía participar en varios K229, pero agora só podedes participar en un único K122. Vale? Entón, que é o que tedes que facer? Pois aglutinar todas esas pequenas iniciativas nun único formulario. Entón, podedes meter Obxectivo 1, continuar a cooperación co Centro de Rumanía e de Lituania no proxecto sobre reciclaxe. Xa está. Obxectivo 2, participar en actividades de formación para a mellora das seccións das asignaturas CLIL. Outro obxectivo que non ten que ver con ese proxecto, pero que é un obxectivo de centro, porque só podes enviar un CAD 122 por sector educativo por centro. Por exemplo, un IES que teña educación escolar, ciclos de grado medio, educación EPA, educación de persoas adultas, pois que podedes facer? Pois presentar un K122 SCH para escolar, pois todo desde, pois se tedes a ESO e bacharelato, pois para eles. Outro K122 BET para os ciclos formativos de grado medio. E outro K122 se tedes para persoas adultas, vale? Pero un único por sector. Non podes presentar varios. Hai coordinadores en K122 ou cada socio presenta su solicitud en su agencia nacional. Sí, sí, non hai coordinadores. Aquí cada un de vos, dos antiguos socios de 229, tedes que presentar este formulario a súa respectiva axencia nacional. É dicir, vos tedes que presentalo ao SEPIE. No noso centro seguimos, temos un K229, queremos seguir cun socio alemán. Podemos mover alumnado do ciclo superior, temos a carta de Chenon. Non podedes mover o alumnado do ciclo superior. É dicir, K229 deixa de existir. Entendo que está claro que tedes que solicitar un K122-SCH. E nestas mobilidades, cos fondos que se asignen a este K122-SCH, só pode participar alumnado de educación escolar. Entendo que no vosso centro teredes a ESO e bacharelato. Só poden participar estes alumnos e alumnas e os docentes respectivos. Os de ciclo superior non poden. Teñen que, para os de ciclo superior, teredes que facer a solicitude correspondente, que é 130. Vale? Non sei se entran máis. Beatriz, Dime. creo que temos unha pregunta de porcentaxes. Sí, é que non acabo de entender, xa preguntei antes, pero non sei a que se refire. Vale, pois creo que máis ou menos están todas. Vale, Sí. non creo que respondeu alguén o das porcentaxes. Cristina, é de educación superior, vale? Entón, repito, desde a nosa unidade de educación escolar e de persoas adultas non levamos este tipo de proxectos, entón, mellor que escribades aos correos que tedes de mobilidade, mobilidade.es, de educación superior, @sepie.es. Beatriz, moitísimas gracias unha vez máis pola túa completísima presentación, por todas as dúbidas que respostaches. Gracias de verdade, foi amena, foi esclarecedora. Efectivamente, hai moitos cambios bueno, é necesario que canto antes pois coñezamos o novo marco. Gustaríanos lembrarvos a todos os asistentes que todas as dúbidas que poidades ter, pois segundo ides cubrindo os formularios e vos ides
ides familiarizando co novo marco, tamén as podedes consultar nos vosos CFRs de referencia ou na unidade de programas europeos da Consellería. Moito ánimo a todos coa redacción deses proxectos. Lembrade que estamos aquí para responder tamén ás vosas dúbidas e grazas unha vez máis ao SEPIE e a Beatriz Tourón pois pola súa proximidade e por todos os recursos que está dispondo o noso dispor para animarnos a participar neste novo marco. Moitísimas grazas, Beatriz. Bueno, moitas grazas e grazas a todos os que estiveron escoitando esta charla e espero que sexa de ayuda e, sobre todo, animo a todo o mundo a que trate de presentar propostas. Vale. Grazas. Grazas a ti. Grazas a todos por asistir unha vez máis.